As pedras non se daba moito valor porque non había conocimientos do que significaban. Para algúns son monumentos históricos e para outros só son pedras furadas. No, sobre todo, ali o único que íbamos era os partidos de fútbol da Praia de Rei. Non se daba importancia, que se lle iba a dar a riscos que había nas pedras. Sendo eu pequeno, con 8 ou 9 anos, pois que había un grupo de alumnos, de nenos de San Martiño da Laxe que viñan acompañando o mestre Paracha a visitar o campo de Matabois. E claro, eu daquela teño que reconocer que non sabía ningún que era un petrolífero, non dirán esos matados polo monte adiante. Aquí a importancia que tiña entre a xente pois era moi pouquiña, non? O sea, sabíase que había aí e a maior parte das veces era, lo pode contar, temas de bruxería, máis que de outra historia. Había moita bruxería. Cada unha das pedras ten... Había, hai na haberá. O patrimonio de Galicia é fundamental para Galicia e na arte rupestre o importante para nós son os petrolifos que temos e os petrolifos que temos en Campo Lameiro, porque ese é o noso patrimonio. A arte rupestre é un fenómeno realmente global que se dá en moitos lugares do continente europeo e neste momento se podría decir que Galicia estaría sin ningún tipo de dúbida entre os 3 conxuntos máis importantes de arte rupestre europeo. Hai xente que non sabe o que hai. E chamanlle as pedras do monte, e saben que hai unhas pedras no monte que ven xente a visitalas, que hai xente que fala delas. Eu fui un deles que fun velas, non as vin todas, pero gustame velas. Convivíamos sin saber co que realmente estábamos convivindo. Os petroglifos de Campo Lameiro empezaron a ser coñecidos gracias probablemente os estudiosos primeiros que viñeron de fora. Con ese famoso libro donde Sobrino Viga repasou todos os petroglifos de Campo Lameiro, con ese corpus petrogliforum, ao facer esa recolleita toda nese libro que escribeu en latín, eu creo que eso foi un punto de inflexión onde moitísima xente empezou a darse de conta de que realmente existía un valor. Por que viñan logo aquí os italianos ou os ingleses? Non viñeron unha vez sola, viñeron unhas veces. Era xente que entendía eso, sabe usted? Xente que entendíamos nós deso. Claro. Verdadeiramente. Eu sabía que importante que era. Ni nos enseñaban. Aquí estiveron traballando investigadores italianos nos 60, Emanuele Anatti, que probablemente é o máis importante investigador da arte rupestre mundial. Campo Lameiro sempre foi un lugar nuclear da arte rupestre galega. Xa hai moitos anos que sabemos que existen. Pero, agora, lógicamente, queremos que avancen un pouquiño máis. A Rede Galega do Patrimonio Arqueolóxico supón unha estructura ou supón pensar a arqueoloxía de Galicia como un conxunto, onde hai unha serie de centros de referencia, un deles o de Campo Lameiro, vinculado e centrado na arte rupestre, e outros vinculados ao mundo dos castros, o mundo galaico-romano, o mundo do Imperio Romano en Galicia, ou o Centro de Arqueoloxía Subacuática ou o mundo do megalitismo. Pois arte rupestre, basicamente, é unha representación gráfica feita sobre rocha. O meu entender, tanto pode ser pintada como gravada. No caso dos petrolifos, sempre gravada. Este curso medio do val do río Lérez espectacular e que domina este espolón, este pequeno macizo onde vai a estar o futuro parque arqueolóxico. É un espazo con unha grandísima concentración de gravados rupestres, cunha diversidade no que atinse a temática e a tipoloxía, con motivos de tipo xeométrico, pero tamén motivos de tipo naturalista. Eu mesmo descobrín un que é o máis importante, facendo unha pista cunha pala, que ainda ten as huellas dos dentes da pala nunha laxe, ese ciervo que ten unha cornamenta moi grande. O da Laxe dos Carballos. É unha rocha espectacular na que hai un gran cervo de 2 metros de envergadura que ten clavados no seu lombo ata 6 lanzas distintas, formando un panel tremendamente abigarrado na que hai unha gran cantidade de diseños de animais e de diseños xeométricos. A mí o que máis me gusta é a Pedra da Serpe. Unha culebra en penta, estirada e todo no outeiro aquel. Os ciervos que van os pais diante, as nais diante, sempre buscando o naciente. É a Pedra da Bullosa. É unha laxe inclinada que está recuberta dun montón de símbolos. Iso máis bonito a mí parecíame esta que hai aquí da culebra que lle chaman a cachada de Xabeira. E logo despois ten unhas fosiñas polo fondo que dicían que era para
con grasa para alumbrar. Se buscan, andan así en excavacións en moitos sitios que buscan cousas que había antes. Como chaman a iso? Os arqueólogos. Os arqueólogos, igual. Os poboados das xentes que fixeron os gravados rupestres son aínda en grande medida descoñecidos. Os investigadores coinciden en vincular a arte rupestre ao momento da aparición no rexistro arqueolóxico das primeiras comunidades campesinas galegas. Agora sabemos que son poboados moi extensos, ocupados durante moito tempo. Era unha vida moito máis bonita que a de agora, non? Eu penso. Máis natural, máis salvaxe. Pois, lóxicamente, non vivían como vivíamos nós ahora. Vivían en casetas. Ou en covas. En covas. Como era esa cabana e como vivía esa xente. Queremos atopar datos para poder facer unha reconstrucción destas estruturas de cabanas e, de silos. Me gustaría sabelo, a verdad que yo digo. Sí, gustaría meterlo no libro. Se os teñen ustedes, dígame que ainda o leo. Os laberintos sempre me chamou algo a atención. Que era o que lle pasaba a esa xente pola cabeza para que, cando non se coñecían dous continentes entre sí, todos representasen o mesmo, non? Nos faltan os verdadeiros artífices. Tan só eles poderían explicarnos realmente cal era o sentido e a finalidade última. O discurso que nos vai chegar con un pouco máis de fiabilidade é o discurso relativo aos petrolíferos que teñen representacións figuradas. Zoomorfos, animais, cervos, cabalos, algunhas esteas de caza. As representacións humanas son moi escasas e cando aparecen son sempre masculinas. Algún tipo de ritual, conxuro para que lle dera boa sorte nas cacerías. A serpe era un símbolo dedicado á fecundidade. E viñan aquí no seu momento de apareamento. Daí que lle meteran a capela de San Antonio, que no momento de cristianizar todo isto, meteronlle un santo similar entre o que existía no seu momento da relación coa serpe co de San Antonio. Podo facer unha interpretación moi personal. É o primeiro sitio dende a desembocadura no que o Lérez podese cruzar prácticamente a pé, entón é probable que este fora un lugar nas comunicacións da época moi importante. E por eso a competencia polo terreno sería máis forte, porque habería unha ocupación maior e a comunidade necesitaría marcar o seu territorio. Petroglifos como elementos para legitimar un novo tipo de vida social. Non estaban limpios, os camiños non estaban tampouco limpios, non estaban moi ben señalizados. Pois estaba a monte, non se podía chegar a eles. Estaba cuberto, estaba todo cuberto de toxos, dicindo así, verdad? Os incendios forestais é o maior dos problemas que nos atopamos para pôr en valor a arte rupestre, é unha consecuencia directa e fundamental da modificación tan brutal que houbo na paisaxe tradicional galega como consecuencia da introducción do monocultivo do eucalipto. La acción del fuego normalmente lo que hace es que los minerales que contiene el granito se expanden y revienta prácticamente, ¿no? Se levantan lascas a veces pues de más de 1 centímetro de espesor. O aire, a choiva, a xente cos pisa. Aí onde están facendo o parque había un ciervo, hai un ciervo moi bueno, eu funo ver mismo, e destapado, e aos 2 días estaba todo pisado, carmotos e con todo eso por aí, fan animaladas. E agora teño tapado cuns plásticos con terra. Un dos principais problemas que nos atopamos cando queremos acondicionar ou presentar ao público estacións con gravados rupestres, a súa dificultade de visibilización. É un arte rupestre ao aire libre, exposta a varios milenios de erosión natural, que fai que os surcos, nalgúns casos, estean moi erosionados, moi desgastados e que se perciban con dificultade. As pedras teñen un sentido moi claro, se te levantas a 1 hora da mañán, pois velas moitísimo máis co sol, o nacemento do sol velas moitísimo mellor. Pero como a xente viña a calquera hora, o que facía era con tiza ou con yesos e cousas así pintalas. E iso foi fastidiando moitísimo as pedras.
Unha das cousas que é necesario facer no caso dos petrolíferos, evidentemente, é facilitar a visión. Hai diversas formas de facilitar esa visión. Unha, evidentemente, proporcionar a xente un calco. Eso facilitaría que a xente, nun determinado momento, pudera buscar non o que está nesta rocha. A xente que vai ali non coida o entorno e o entorno é parte do petrolífero. Un petrolífero solamente vale no sitio onde foi feito, porque é aí onde ten contexto e onde ten sentido. A salvación dos petroglifos e a gran solución dos petroglifos é o parque arqueolóxico. A partir deste momento terán que estar máis controlados e terán que estar nun estado de conservación idóneo e evitar pois que haxa atentados contra eles. Aquí vamos a poder disfrutar da arte rupestre no seu contexto ambiental, no seu contexto social, recuperando ambientalmente a vegetación existente, potenciando as frondosas. Digo, están facendo para que se podan ver os petroglifos en perigo de danalos. Con esa idea supoñome que se faría, non? A idea de proteger todo o que temos aquí. O val medio do río Lérez, que é un val completamente circular, é un espacio tremendamente importante. E o Parque Arqueolóxico está nunha posición central dentro deste gran val circular, o cual permite que despois a xente poda ver outras estacións e incorporar outras estacións nun recorrido circular que vaya incorporando a oferta outras estacións acondicionadas. Ao mellor hai un sitio onde está a exposición de algo e despois todo ben preparado para que a xente os vexa. Un sitio onde se vai entender a arte, a específica arte rupestre de Galicia, que é unha arte feita a aire libre, en rochas, en penedos. O Centro de Interpretación e Documentación é un espacio de referencia onde se vai a concentrar a maior parte da actividade arqueolóxica relacionada co arte rupestre que se dea en Galicia no futuro próximo. Su aspecto es como el de un afloramiento rocoso, ¿no? Una pieza pues eso, totalmente de piedra. La búsqueda de que el impacto del edificio en el paisaje sea mínimo, pero que a la vez el edificio también pues, se manifieste y sea visible y sea como un referente en el paisaje para la gente que visita Campo Lameiro. Ten que haber salas de exposición donde os visitantes, os escolares, todo tipo de público, entenda, vexa a través de fotografías, de imaxes, de vídeos. Pareceme que atraerá a xente, que a xente lle gustará, sempre cando que haxa que lle explique o que están mirando. Esperemos que isto, polo menos, que lle dé unha certa vida, porque a verdade é que é o que lle queda a este pueblo. Ten que ver moito co ensino, ten que ver moito co turismo, ten que ver moito co propio progreso social, económico e cultural das poboacións, das comunidades que viven ali. Eu creo que a Campo Lameiro eso a larga daralle moitísima vida, tanto é que se está vendo que todos os días hai xente visitando. A persona que nos visite, esa xente que ven de fora, non trae só fame de praia ou fame de bo marisco ou fame de boa comida. Tamén lle gusta conocer algo do que realmente temos nós. Si, eso sin lugar a dudas. Aí vendrán, así que se dea un pouco a conocer eso, vendrán excursións. Bueno, Campo Lameiro ten moitísimas cousas máis que os petroglifos, pero bueno, é algo que lle daría vida a Campo Lameiro. Sería un erro pensar que só é importante porque vai vir xente de fora. O valor do patrimonio tamén é un valor para nós. Que cada uno valore su patrimonio como algo propio, ¿no? Y lo cuide. Que me gustaría verlos algunha vez. Que descubran máis. Pois unha cousa boa para Campo Lameiro, supóñome. O que, Carmen? O parque arqueológico. Onde? Todo o que se faga é bo, todo.